Co galo da celebración das Letras Galegas 2016, a Concellería de Cultura da Pobra do Caramiñal elaborou un amplo programa de actividades para todas as idades, que se van realizar durante este mes de maio. O programa foi presentado esta mañá no Salón de Xuntas do Concello coa participación da Concelleira de Cultura Genoveva Hermo e a técnica de Cultura Josefa San Isidro. Ábrese a programación coa inauguración dunha exposición de Chetembra o venres na Casa de Cultura Raquel Fernández Soler. Unha exposición de esculturas na Casa de Raquel Soler, do escultor Chetembra. Tamén haberá actividades para escolares, música, teatro, baile, contacontos e maxia. Entre estas actividades temos as da celebración do Día das Letras Galegas, nos que se destacará a figura do autor homenaxeado deste ano, Manuel María. Estas actividades terán lugar en diversos espazos, por exemplo, haberá no Teatro Cine Elma, na Biblioteca Municipal e tamén na Rúa, os días 16 e 17 de maio. Haberá unha festa infantil, un contacontos e hai unha actuación de un cantautor galego que todos coñecemos, Luís Emilio Batallán. Os días 11 e 12 de maio no Teatro Elma, representación de A Illa dos Nenos para o alumnado da Pobra. O 14 de maio ás 9, a Asociación Cultural Eiradela presenta o espectáculo Traballando no Noso, no Teatro Elma. E o 16 de maio ás 5, Festa Infantil das Letras no Cantón da Leña. 11 e 12 de maio, no que temos unha programación dirixida aos colexios. Nesta actividade irían os alumnos do Salustiano Reieiras, do Pilar Maestro Sierra e da Guardería Monte Carmelo. Teremos, debido ao número de alumnado, teremos que facer en 3 pases e en eles participarán ao redor de 500 nenos. Trátase dun espectáculo que mestura a maxia, o teatro e os monicreques, creando un dinamismo continuo en riba do escenario. Esta actividade recalcar que forma parte do programa Cultura no Camiño da Xunta de Galicia. A continuación, o día 14 de maio, en colaboración ca Asociación de Amas de Casa, organizan un 10º encontro de corais. E nesta edición van a participar a Coral Polifónica de Melide, xunto ca Coral Acordes de Bueu e a Coral Abrente daqui da Pobra. O 16 de maio ás 8:30, concerto acústico de Luís Emilio Batallán no Teatro Elma. E o 17 de maio ás 12:30, sesión contacontos na biblioteca. Teatro, maxia e concertos continuarán animando o resto do mes. Iremoslle dando debida conta das actividades nos vindeiros días.